No corazón verde da provincia da Coruña, entre estradas estreitas, aldeas pequenas e montes húmidos, está Monfero. Hoxe o seu nome aparece unido a unha historia que conmocionou Galicia no ano 2002. Foi unha historia de engano, de obsesión pola maternidade e dun silencio que acabou roto pola investigación da Garda Civil. A protagonista máis vulnerable desta historia chamábase Vanessa. Tiña 22 anos, vivía en Fene e era nai dun bebé de poucos meses. A súa vida non era doada, contaba con poucos recursos e recibira apoio dos servizos sociais. Aínda así, quen a coñecía lembraba unha muller nova intentando saír adiante co seu fillo. No verán de 2002, Vanessa desapareceu xunto co bebé. A denuncia activou a súa contorna, familiares, coñecidos e veciños comezaron a buscar respostas. Por Fene e pola comarca repartíronse cartéis coa súa imaxe, mentres a preocupación medraba día tras día. Ao mesmo tempo, noutro punto da zona, Isabel presentaba un neno como se fose seu. Isabel vivía arredor de Miño e estaba vinculada á aldea de Ponte da Pedra, en Monfero. Segundo a investigación, fixera crer durante meses que estaba embarazada. E cando apareceu co bebé, parte da súa contorna aceptou aquela versión como se fose certa. A clave chegou cun aviso anónimo. A chamada alertaba de que Isabel e Ángel acababan de inscribir no rexistro un bebé que podería non ser seu. A partir dese momento, a investigación cambiou de rumbo. As probas biolóxicas descartaron que Isabel e Ángel fosen os pais do neno. Despois, os investigadores relacionaron aquel bebé coa desaparición de Vanessa. O resultado foi decisivo, o neno era o fillo de Vanessa. A sospeita converteuse entón nun caso moito máis grave. Na casa de Ángel apareceron obxectos persoais que pertencían á moza desaparecida. A Garda Civil detivo a Isabel, a Ángel e tamén aos pais de Isabel, María e o seu marido. Tras longos interrogatorios, os axentes dirixíronse á finca familiar de Monfero. Alí, preto da casa, había unha pequena construción recente cun chan de cemento. A explicación dada á veciñanza era sinxela, servía para tender a roupa cando chovía e evitar o barro. Pero baixo aquela placa de cemento estaba a verdade que todos temían. Cando os investigadores romperon o chan, atoparon unha fosa. Dentro apareceu o corpo de Vanessa. A autopsia confirmou un forte golpe na cabeza. A procura dunha nai desaparecida convertíase así nun crime planificado arredor dun bebé. A investigación sostivo que Isabel quería facer pasar o fillo de Vanessa por seu. A versión xudicial describiu unha mentira mantida no tempo e unha apropiación do neno tras a morte da súa nai. O caso chegou aos tribunais anos despois, nun xuízo seguido con enorme atención pública. A xustiza acabou condenando a Isabel polo asasinato de Vanessa e por delitos relacionados coa subtracción e a falsa maternidade do bebé. Tamén houbo condenas para persoas da súa contorna familiar, aínda que as penas foron revisadas posteriormente polos tribunais. O neno quedou baixo protección dos servizos sociais e foi separado da mentira que rodeara os seus primeiros meses de vida. Co paso dos anos, o crime de Monfero seguiu lembrándose como un dos sucesos máis impactantes da Galicia recente. Non só pola violencia exercida contra Vanessa, senón polo deseño dun engano destinado a borrar a súa maternidade. O máis perturbador do caso é que todo aconteceu nun ambiente cotián, casas coñecidas, aldeas pequenas e relacións de confianza. Por iso a historia deixou unha pegada tan fonda na comarca. Monfero non é só o lugar onde apareceu o corpo. É tamén o escenario onde unha mentira familiar quedou ao descuberto baixo unha placa de cemento. Fene representa o punto de partida, a vida interrompida dunha nai nova e a alarma dunha desaparición sen explicación. Miño e Betanzos aparecen ligados á investigación, ao rexistro do bebé e ao percorrido xudicial. E toda Galicia viu como unha historia privada se transformaba nun caso público de enorme impacto. Contar este crime exixe facelo con respecto. Vanessa non debe ser lembrada só polo final que lle impuxeron. Tamén foi unha muller nova, unha nai e unha persoa cuxa vida tiña valor por si mesma. O caso de Monfero deixa unha advertencia clara: ás veces,
detrás dunha aparencia normal, pode agocharse unha mentira sostida durante meses. E cando esa mentira se construe sobre a vida doutra persoa, a verdade acaba reclamando o seu lugar. Máis de 2 décadas despois, a memoria de Vanessa segue pedindo unha narración serena, precisa e humana. Porque este non é só o relato dun crime. É tamén a historia dunha nai que desapareceu, dun fillo que foi arrebatado e dunha comunidade que tivo que mirar de fronte unha verdade terrible. Así se lembra, con prudencia e sen sensacionalismo, o crime de Monfero.